Así está o público con Ana Quiro. Ten a esencia do pobo. De feito, Droña é un lugar de Arzúa, preto da súa querida Castañeda, onde nacía o 24 de xaneiro de 1942. Pero aos 18 meses destinaron a Barcelona ao seu pai, José Casanova, que era garda civil. Os invernos pasábaos na capital, e nos veráns volvía sempre a Castañeda. Recordo que todos os nenos da aldea iban con zocos e eu obliguei os meus avós a que me compraron os zocos, escarallei os pés. Iba na grade, sentada, cando meu tío iba a leira. Aprendín todo o que se pode facer un labrador en Galicia, aprendino así aos 6 ou 7 anos. Ainda que na miña casa en Barcelona sempre se falou galego, aprendín o que era ser galega. Pero con 6 anos diagnosticaronlle unha tuberculose que case lle cega a vida. E trouxerona de Barcelona a Castañeda a curar. Coidouna a súa avoa e fixéronse uña e carne, ata que esta faleceu cando Ana tiña 10 anos. Xa cando era pequeniña, eu recordo que o mes que pasaba con ela era un amor. Cando iba á feira, por exemplo, recordo que me traía unha laranxa e traíame esa laranxa que eu recibía máis que como laranxa en sí, porque daquela non a sabía, pois porque ela se acordaba de min na feira para comprarme, non? En Castañeda, Ana Quiro aprendeu cantigas, coplas e pasaba o día cantando. Daqueles veráns deixou unha pegada imborrable nos veciños. Aquí naceu a súa nai. Ela era moi guapa, moi regordosa, moi espabilada, claro. Era especial, era... Si, un día pasou por aquí facendo o Camiño de Santiago, era moi tapada, facía moito frío, quedouse mirando para casa, pois se ve que lle traía bonitos recordos, claro. E dixo ela ao meu marido que tuvera aquí, que viña aquí a pasar as vacacións. O mellor non o sabe, pero supoño que sí. Naceu en Arzúa. Sí, saben. Se eu son de Arzúa máis co queixo xa, verdad? Sí, xa saben todos. Ademais, eu cantei unha canción dedicada á miña terra. E, ademais, outra cousa, Silvia. Hoxe se me deixas falar, sí. Sí. Bueno, ademais, outra cousa. O día 1 do Marzal, do mes que ven, de marzo, vanme nombrar oficialmente en Arzúa, precisamente o día da festa do queixo, filla predilecta de Arzúa. Pois moitísimas felicidades por Como iso. che quedou o corpo? Pois moi ben. Pois eso. Un aplauso. Gracias. Que vin unha estreliña, en ela unha cariña, que era miña nai. E cando había unha festa na casa, pois, ou polo Nadal, ou fin de ano, ou un santo, o que fora, subíanme en riba da mesa, cando xa acababan de cear, contaba chistes, cantaba, recitaba poemas, tan pequeniña, fíxate, me encantaron sempre as poesías, todo o mundo decía, esta nena vai para artista. Eu tiño clarísimo.